Que miras? Preguntou Froilán seguindo a miña liña de visión. Nada, volviu a saír. Froilán miroume farto da mesma resposta impertinente que non paraba de escupirlle. Nada, repetiu. Sí, dixen. O que ti digas. Escoitaches o que che dixen? Insistiu. Sí, respondín. Pois andando, ordeou. A onde? Preguntei. A onde vai ser? Ao piso. De paseo non vai recuperar a enerxía que precisas, rosmou. E ti non lles ías Comecei a preguntar. Non me parece o mellor sitio para ter esta conversa. Imos. Mandou, colléndome polo brazo. Non lle discutín porque tiña pensado pasar del de todas maneiras e non me apetecía montar un número na rúa. Mais que nada porque lembraba o exército demasiado preto como para arriscarme a comprobar se os métodos do goberno azul eran os que eu coñecía do amarelo. Mentres el camiñaba decidido, eu botei unha última ollada àquela fiestra de esperanza. Aquela parella xa non estaba. Apura un pouco, tiraba Froilán. No piso, Froilán sacou algo de comer. Igual está frío, fíxeno antes de marchar. Reprochou mentres collía un pouco para o seu prato. Non hai toque de queda, que apuro tiñas? Desviei a conversa para non ter que desculparme nin darlle as gracias. É que non me apetecía, tería razón, pero insistía en botarme en cara favores que eu non lle pedía. E por riba ocupaba parte da miña conciencia ca culpa. Parte que eu precisaba para urdir un plan para desfacerme del. Cavilaba se sería posible estar ao carón e deixalo fora da pasaxe. Ocorreuseme que igual era boa idea facer unha viaxe, pero non ao comezo de todo, senón por aí adiante para probar se querendo ir soa podía ir. Collín fiado algo da súa confianza, unha vez máis. E rematei de comer e tratei de recoller para facer menos pesada a carga da pseudo-culpa. Non, deixa, xa o fago eu, vai descansar, dixo cunha voz non demasiado amable. Non regatei. Fun para a cama non dormir, senón maquinar. Deille voltas. Se estaba no azul e non quería ir ao comezo de todo por se arrastraba a Froilán comigo, tiña que ir ou un pouco máis adiante dentro do azul, só un pouco, ou quizáis para asegurar ir ao negro. Iría eu só ao goberno negro. Non me conviña lonxarme moito para non gastar forzas innecesariamente. Si, era un bo plan. Como dicían na tenda, tiña algunhas lagoas, pero a min, que era interesada, valíame. E quedei dormida sen decatarme. Desperta! Berraba Froilán. Que coño fixeches, desperta? Abrín os ollos e vin a un Froilán esgotado, berrando histérico enriba de min. Que pasa? Non me dixeches que viñese descansar que xa recollías ti? Interroguei sen entusiasmo. Pero de que vas? Estás mal ou que? Seguía co seu discurso. Iso foi o que dixeches. Para de berrar. O que estás mal es ti. Estás histérico. Mandei a paseo. El agarroume do brazo, que xa mo tiña gastado, e levantoume da cama facéndome mirar pola fiestra. Era de noite, claro. Estaba escuro, claro. Que? Preguntei sen entender. Que? Preguntas que? Non ves nada raro? Non ves que as luces non están encendidas? Non te decatas de que todo está pintado de negro? Que coño fixeches? Como se che ocorre? Estaba fregando os pratos e de repente perdín o sentido. Dóeme tanto a cabeza que creo que me vai estoupar. Para min, que me reventou algo aquí dentro, dixo refregando a cella. E o corazón vai lento, agora, porque cando despertei tiña taquicardias. Pero en que carallo estabas pensando?